A que cheira, papá? Cheira raro. Pois se cadra tes razón, algo fede. Será mellor que lle preguntemos ao Tigre do Futuro. O Tigre do Futuro, o podcast de A que cheira, papá. Benvidas un día máis ao Tigre do Futuro, o podcast que facemos dende o magazine cultural A que cheira, papá. Aquí, sentados na porta do oráculo do Tigre, adoito pensar noutros templos así de sabor clásico, que evoquen aventura como o noso. En esa lista, sen dúbida, ten que estar o templo maldito de Indiana Jones. Non é este sitio de loar as pelis de Indiana Jones, que por si acaso deixo aquí apuntado que me flipan, e digo así rápido como se non fosen películas famosísimas e amadas por millóns de persoas, mas aínda vivimos nesta época hipster onde hai que finxir que non nos gustan as cousas populares por alguna razón. En fin, traio hoxe o tema de Indiana Jones porque da película do Templo Maldito eu sempre interpreto erróneamente esta mítica escena que seguro que lembrades, onde Indiana Jones ten que coller como un ídolo antigo de ouro que ten unha trampa debaixo e ten que facelo como moi rápido, sustituíndolo por unha bolsa máis ou menos do mesmo tamaño porque ten unha trampa debaixo e para que non se active, non? Digo que interpreto mal esta escena porque eu sei, de verdade que o sei, que a tensión está en que Indy ten que esquivar as trampas, a tensión está en non activar a trampa do piar, e logo, cando indefectiblemente acaba activándose esa trampa, pois esquivar todas as demais nunha escapada épica. Pero eu, cando vexo esta escena, e mesmo despois de vela 1000 veces e saber todo o que pasa, sempre me poño nervioso pensando en que a Indiana Jones lle vai caer o ídolo das mans e vai escachar. Porque esquivar trampas, ok, pero o pánico de ser torpe, de ser un Mr. Bean da vida, en min é fortísimo. E por moi heroe que sexa Indiana Jones, non pode ser inmune a que algo valioso lle esvare das mans e quede en ridículo. Supoño que é un exemplo máis de como nos proxectamos nos nosos personaxes favoritos. En fin, eu son Guillermo Rodicio e para acompañarme neste día de tigre de templos malditos teño comigo as mellores compañeiras. Por unha banda, Philip Webb, que xa é historiador, que no fondo é unha subtrama de ser arqueólogo. Eu creo que ten o porte necesario para levar tamén un sombreiro así de a ancha e látego. Que tal, Philip? Moi ben. Como historiador teño coñecementos infinitos do pasado, pero non sei nada sobre o futuro. Por eso te temos aquí, é como o diccionario, sabes? Non é estrictamente do que falamos, pero necesitamos ter un pouco ao dende acudir, non? Claro, eu falo che do pasado, pero para o futuro o tigre, e para o presente, pois vos, porque tampouco sei o que está pasando no presente. Anda por aquí tamén Violeta Pérez, que estou seguro de que desde unha perspectiva profesional estaría encantada de intentar explicarlle a Indiana Jones que ten unhas teimas un pouco raras co seu pai, ese Sean Connery. Que tal, Vio? Moi ben, eu en realidade estaba moi intrigada en analizar que hai detrás de que lle chamases Indy a Indiana Jones. Chamanlle Indy nas películas, é como o seu mote. Bueno, non sei, fai moito que non as vexo, entón non teño nin idea, pero pareceron unhas confianzas un pouco sospeitosas. Podemos falar diso despois do programa, non pasa nada. Eu síntome moi próximo a Indiana Jones, Sinto que se me atopase Harrison Ford que o trataría de ti, básicamente. Delirios de grandeza, moi ben, non pasa nada. No. Todo irá bien. Delirios de grandeza, no, porque joder, considero parte da miña familia. Ás veces penso que este formato do podcast o mellor a xente síntese así connosco, que opinades? Pode ser, non? Sí, estou seguro que hai relacións parasociais coa xente dos podcast. Eu teño un pouco de relación parasocial con xente que só coñezo de escoitar, Non sei. Verdade que vos parece un pouco como que son colegas que os coñeces, sí, a mí pásame. Eu o que estou intrigada por saber esa xente que solamente escuito Valeiro Perfecto cando se fala así, porque isto dixo Rubén, tal, que pensarán? Xa, nunca temos nada de consideración coa xente que é estrictamente escoitante dun só dos podcasts, Este que fala por aquí o Rubén, do que alguén me dixo nun soño, e isto non é broma, que era moi bonito que Rubén viñese ao Tigre cando claramente é locutor profesional. E sinceramente creo que foi un soño profético, Rubén. Como ves?
Pois que de locutor por hora non cobro. Cobro por carretar bandexas. Pero bueno. Eu sigo ca esperanza de que algún día baixo o da cadena Sera e lle dixas 2,50. Te descubran, non? fiche. Como un rollo de modelaxe, non? Sabes, como a xente que está moi guapa que a paran pola rúa para fichar de modelos, ti como contes moi boa voz e te paran, non? Tamén. Modelo de voz o que non vale para outra cousa. Ou ainda máis patético, sabes, o rollo de que acento galego máis propio ten, vamos a capturar o seu sotaque para o futuro ou algo así. Xa. Eso sería unha boa lanzadeira para o meu proxecto de bachatas. Rollo, bachatas en galego con sotaque en xebre. Bachatas da Costa da Morte. A verdade que sí, Eu creo que se para ser un locutor profesional galego tes que irte a Madrid, perder o teu acento e volver un documental estilo Callejeros a La Coru e presumir dos percebes. É facer un monólogo sobre tópicos gallegos. Eso é a peaxe que hai que pagar por ir a Madrid. Te fijas, cando fui Touriñán ao Club de la Comedia, foi o que fixo. E o Robert Bodegas, ten aquel mítico. É o Robert Bodegas. Queda un pouco de cringe visto, sobre todo en distancia. Claro. Tamén o que fago eu. Eu viñen aquí e encarno estereotipos ingleses. E por eso te entrevistan. Por eso os xornalistas ten na axenda escrito o inglés que fala galego. Entón, cando fai falta para algún documento, algunha entrevista, aí vas. Tamén BBC Radio Gloucestershire de vez en cando me chama para unha entrevista porque son o inglés que vive en España que escolle o teléfono. Reúnes todos os requisitos necesarios, básicamente. Unha vez non sei se foi o ano pasado, creo que sí, estaba camiñando a casa, subindo unha costa coa bici que non era capaz de subir e estaba chovendo. Eu estaba empapado e chamaronme da radio para preguntar se podíamos facer unha entrevista porque querían falar con ingleses en España sobre a ola de calor que había. Sintes a tua opinión autorizadísima nese tema, claro. Bueno, díxoñes que me estaba chovendo e que non. Que non era un bom momento. Hashtag o parte. Sí, xa dedicamos un tigre ao tempo, non vamos a liar. Como sempre, sei que todas estáis desexando ofrecer xa as vosas historias ao tigre, pero precisamos dunha pregunta para achar a orde. Como hoxe o tema eu pretendía que fose de cousas que caen e sentímonos un pouco ridículos, levo por aquí a pregunta. Cal foi a cousa máis cara ou máis prezada que rompestes? Ou cal foi a vez que máis Mr. Bean vos sentestes rompendo algunha cousa? Eu creo que cando rompín os dedos dos pés. Pero esta historia creo que xa contei. Home, considerar os teus dedos dos pés como cousas alleas a ti un pouco extremo, non? Ah, xa, claro, allea, vale. Home, váleme, pareceme bonita a reinterpretación. Non xa allea non é porque me doía, Dios. O sea, poucas partes do corpo estou máis seguro que son miñas que os dedos dos pés, non? A máis nese momento é difícil diferenciar a dor emocional da física, sabes? Non sabes canto do que che doe dor emocional. No, moi físico. Vale, admito dores dos pés. Estou pensando que pensar a pregunta vai ser moi difícil de cuantificar isto, pero vale. Bueno, o tema Mr. Bean. O conto foi que un amigo meu é un pouco cargado e cargouse nunha mesa e a mesa volcou. E eu fixen un pouco Indiana Jones. De feito, esa escena eu teño na cabeza a cámara lenta. E funo coller por debaixo dos brazos para evitar a caída, mas tamén puxen así o corpo para que a mesa non volcara en riba nosa, porque era unha mesa bastante grande. O canto da mesa caiu menos dedos dos pés. E entonces pasou de ser esa escena a cámara lenta do Salvador a ser Peter Griffin facendo... Rompiches todo, rompiches toda a escena épica que te montaras para ti mesmo, tío. É que foi así, por eso digo que foi moi Mr. Bean. Joder. Bueno, vale.
Está en primeiro lugar por ahora, Rubén, Admitimos este momento como extremadamente ridículo. O meu é algo moi cotián. Eu teño os brazos moi longos, como un xogador da NBA sen talento. E como os brazos me son bastante longos, pois necesitarías uns poderes cognitivos moi exagerados para controlalos ben, para manipular o mundo ao teu redor de xeito adecuado. Eu non teño eses poderes, polo cal de vez en cando, sen que me dea conta, unha das miñas maus como que fai un amago de coller algo, pero realmente sae como un látego e tira as cousas. E pasa moito. No medio dunha cea estarei falando, o mellor incluso estou falando eu ou fala outra persoa e de repente, da nada, pois mando un vaso de viño por toda a mesa e espallo o viño por todas partes. Tamén na miña defensa do traballo fin de máster, despois da miña presentación, pois dixéronme, imos facerche unhas preguntas, e dixen, vale, e tirei a botella de auga por aí, e pasa moito. Encántame que dixen antes que tiña soporte para levar látego e literalmente os teus brazos son ese látego de Indiana Jones. Sí. Buf, durísimo, Durísimo isto. Gústame moito esta historia tamén, Ai, pobre. Eu é que nunca rompín nada de valor, pero o outro día o que me pasou foi un escena así moi en plan vídeos, que estaba facendo pan e tiña un bol enteiro, pero como, non sei, 1 kilo de fariña, e puxeno xusto no borde da encimeira, caeu e toda a cociña chea de fariña, despois intentei aspirala e caía a fariña da aspiradora, entón agora teño fariña onde teño aspiradora tamén. Bueno, todo bastante aparatoso e lamentable. E como moi patético, sabes, 1 kilo de fariña, non sabedes a nube que se formou, foi horrible. Entón foi moi vergoñento, pero non nada grave que non se poida solucionar, pero sí. Acaba ese momento como de Watchmen, sabes, de que vigila os vixiantes cando se mancha a aspiradora, en plan, como limpo a aspiradora. Pensando Literal, pois sí. O Inception da limpeza. Con aspiradora máis grande. Paso mesmo con o noso deshumidificador, porque como sempre está mollado, pois ao longo do tempo fórmase como un filme de como bacterias e tal no fondo, e hai que limpalo. E estaba pensando outro día, pois estaría ben ter outro deshumidificador para este deshumidificador. Uf, entras o slipper slope da deshumificación, acabas secando todo o país, Philip, cuidado. E se pos un humidificador e un deshumidificador nunha habitación, creas o ciclo da auga, sí, non? Empezas a ter tormentas dentro da habitación. Estaría guapo facer. Pois a miña é... Dame vergoña, pero bueno, xa que nos estamos aquí desnudando ante o público. É moi ridícula, non polo concreto, porque, a ver, rompín a porta do garaxe, sabes? Saín marcha atrás, rompín a porta do garaxe da miña casa. No. Sí. E de por sí é como, joder, pues que putada, sabes? Un momento, pues, vale. O tema é que a rompín como 3 veces. Entón, claro, na terceira vez xa é moi difícil que ninguén teña como piedade de ti. Ninguén entende xa como pode ser tan estúpido e só hai bronca, sabes? Só hai directamente bronca. Pero, Guillermo, joder, que a porta estar ben bo sitio que sempre. Pero é un tema de timing, sabes? É como, eu penso que vai abrir máis rápido do que abre sabes, non sei, como sempre ando con presas porque, sabes, sempre chego tarde aos sitios. En fin, voume poñer de último. A miña historia é lamentable e non vale nin para quedar aquí ben. A ver, é moi Mr. Bean. Sí. Solo podía ser máis Mr. Bean se conduciras o coche desde un sofá no teito cunha escoba no acelerador e outra no volante. E cheo de fariña. Cheo de fariña e cos brazos de Philip, sabes, en plan... Ai, bueno, en fin, creo que a historia dos látegos nas mans é a miña favorita de hoxe, así que lle vou dar a primeira palabra hoxe a Philip. Estás conforme, Philip? Estás conforme? Bueno. En fin, de que nos vas a falar hoxe? Vou vos contar a historia da diplomacia entre
Terei que empezar isto de novo, non sei que diplomacia é. Pero un minuto, onde están os meus apuntes? Sempre gripas co título, tío. O título faise che bola moitísimo. É que nunca penso no título e improviso o título. Mira, a historia das relacións diplomáticas entre Castela, Tartaria e, se hai tempo ao final, Inglaterra. Ave il mande mure pegna con e veneia ba prima. Cando Rubén e eu nos coñecimos en persoa por primeira vez outro día na cafetería onde Rubén traballa, pois el escoitou o meu nome cando me estaba despedindo do embaixador do Paraguai en España. Vou presumir non dos meus contactos, do meu único contacto. Debo decir que parecía un tipo importante. É un tipo importante, sí, un embaixador. Claro, pero quero decir, a apariencia, cando vin dixen, Dios, estará falando con un tío importante. Sí, porque é moi alto tamén. Sí. Pero non sei se ten os brazos como látigos, eso non o sei. Pero ningún dos dous tirou o café en ningún momento durante o noso tempo. Non, eu non tuve que fregar nada. Eu coñezo a el porque el tamén é historiador e se ben o meu tema de investigación principal durante a tese foi as migracións, pois tamén investiguei e publiquei algún artigo sobre consulados ou legacións en Paraguai ou España ou Argentina. E xusto un tema que comentei foi que estas cuestións dos diplomáticos, os embaixadores, os cónsules, non fora no inicio da miña investigación doutoral un tema que me chamaba especialmente, pero ao longo do tempo pois terminaron interesándome moito máis do que pensara que me ian interesar, e que efectivamente pois empecé a ler sobre outras experiencias diplomáticas ao longo da historia. Como sabedes, doutras contribucións miñas ven sobre o tigre do Caspio, sobre as momias do Lob Nur, a macro-rexión da Asia Central. É un lugar ou son un conxunto de países que a min me atraen por algún motivo, sí. Me chaman a atención. Eu agora sempre que vexo a Asia Central nun mapa penso en Philip automáticamente. É que as fronteiras dos stands xuntos pois constitúen unha forma bastante parecida á miña cabeza. Estabas a versión lamarquiana dos intereses particulares, basicamente. Eu non sei que significa lamarquiano, pero estou de acordo. Lamarck era o tipo este que estudaba a forma dos cráneos para ver se eras criminal ou non. Vale, sí. No, Lamarck non era o das xirafas que estiran moito o pescozo, ao final saben os fillos co pescozo máis longo. É o mesmo, que bueno, non sei, igual estou moi inventando. Da igual, xente. Citade, buscade vos a vosa bibliografía, va. Vale. Queres que che diga o título outra vez? No, porque non era Tartaria, a diplomacia entre Tartaria e Paraguai. Non, é Castela. Castela. E Inglaterra se hai tempo ao final. Vale. Hai que repetir o título porque senón vou olvidar de que estou falando e vou falar de Lamarck. Entón, a historia que vou contar está relacionada con todos estes temas que veño falando. A diplomacia, a Asia Central. E é a historia do primeiro embaixador de Occidente que chegou a Asia Central. Como sabemos, porque o falamos todas as semanas aquí, os mongoles chegaron a Occidente a finales do século XIII. Sempre falamos disso. Case sempre, é verdade que sí. Sí. E foi a finales do século XIII, principios do XIV, de feito, cando se producen as primeiras alianzas entre mongoles e cristiáns de Occidente contra os musulmáns en Oriente Medio. E hai unha serie de reis cristiáns na Anatolia Central e tamén na costa de Levante que se alían ou intentan aliarse con Elegú, un dos fillos de Genghis Khan,
nunha serie de conflictos que cando termina, precisamente porque os mongoles se replegan para unha guerra civil, cando morre Kublai Khan e hai unha guerra de sucesión, os mamelucos de Egipto pois castigan estes traidores, digamos, din que son traidores que se aliaron cos mongoles contra a fe verdadeira nesa rexión. Joder, En Occidente es... Oxe, tras sección de tomar notas, está sendo loquísimo. É a terceira viaxe xa mental que fago. Vale. Pois, esta tamén en moitas cortes de Europa empeza unha especie de casi tradición na mentalidade da xente de que a derrota do Islam vai ser necesariamente algo que se realiza coa axuda dun rei cristián ou polo menos cristianizable que ven de Oriente. Vale. Casi 100 anos máis tarde, un candidato a esa, como o rei que pode ser esa figura mesiánica que axuda a Occidente na súa guerra contra o turco e contra o Islam, vai ser Tamerlán, un xefe, un rei turco-mongol que a finais do século XIV construe un inmenso imperio na Asia Central, tamén en Persia, chegando até as fronteiras do Imperio Otomano. Sí, aquí normalmente chamámoslle Tamerlán, aguda a palabra, pero sí. Sí. Que de feito non era o nome que se chamaba na súa corte, ¿no? Porque o Lan quería decir cojo. E realmente había que chamalo Tamerbek, Bek sendo o rei. Pero o nome Tamerlán, pois, é o nome que trascendía. Que guapo, o sea, é Tamer o coxo, non? Unha cousa así. Exactamente. En inglés, o máis común é chamalo Timur, pero tamén Tamerlán tamén é bastante estendido. As primeiras noticias do auxe do imperio de Tamerlán pois chegarían á Península Ibérica xa durante a década de 1380, gracias aos consulados aragoneses que había en Damasco, que foi saqueado polos exércitos de Tamerlán, e tamén en Alexandría. En estes primeiros momentos, pois non estaba claro que papel Tamerlán podía ter na política internacional, no balance. O rei Martí de Aragón, nunha carta a Enrique III, describía a Tamerlán como malvado, especialmente se considera que a vez que estaba saqueando a cidades de musulmáns, tamén estaba sitiando a fortaleza dos... Como se dice en español ou galego os Knights Hospitalier? Os templarios, non? Pensas? Sí, os templarios. Os hospitalarios. Os cabaleiros da orde do hospitalaria, non? Algo así, creo que é. Sí, así es. De feito, incluso en Venecia buscaban unha alianza con Toktamish, o xefe da Horda de Ouro, no norte das terras chamadas Tartaria. As terras de Tamerlán tamén se chamaban Tartaria, pero sería... En serio? Isto é de verdade? Sí, de feito en moitas fontes en inglés Tamerlán se chama Timur the Tartar. Vale. O sea, é que os tártaros, claro, os tártaros son unha tribu de verdade, pero Tartaria témolo asociado ao reino fantasioso. Entón hoxe en día Tartaria sería Tatarstán. Claro, os tártaros eran un grupo de verdade, pero á vez era un pouco como unha palabra xeral para toda a xente que vivía por alá. Siberia, na Asia Central, todas esas terras que non estaban, que eran terras prácticamente incógnitas para os europeos, eran todos tártaros. Vale, entón ese uso de Tartaria agora non foi broma, foi literalmente como pensaban en Tamerlán apenas. Foi literalmente, sí, literalmente.
Pero obviamente usei a palabra Tartaria porque lembrar Foreshadowing. a verdade histórica. Ou seja, todo o que eu estou contando é un pouco mentira, porque a verdade histórica é que Tartaria era un imperio unificado que as élites globalistas e Jeffrey Epstein querían como borrar da memoria do público xunto coas inundacións de barro. Esa é Claro. a verdade verdadeira. Eu estou máis ou menos contando vos as paranoias que os historiadores Sí, como porque nos intentan financiados co enganar, diñeiro vaya. de Soros, pois como inventaron para como engañarnos. Ninguén aprende nada aquí. Claro. En fin, eu non sei onde estaba. Sí. Sí, Tamerlán, os tártaros, a xente non sabía que opinar del. Vaya. Sí, a xente non sabe que opinar del. Varios estados, Venecia, Polonia, Rusia, pois incluso querían aliarse con Toktamish, o xefe mongol contra Tamerlán, pero finalmente Toktamish tamén foi derrotado. Pero, cando en 1402 Tamerlán derrotou o líder otomano Bayaceto en Ankara, de repente todo o mundo amaba a Tamerlán. Carlos VI de Francia escribiulle unha carta en que o chama Serenísimo ac Victoriosísimo. Enrique IV de Inglaterra, nunha carta que el escribiu, chamaba Amico Nostro a Tamerlán e prometía seguridade e protección para todos os comerciantes que puideran vir do imperio de Tamerlán até Inglaterra. Ser de los que ganan es muy fácil. E incluso o rei Martí de Aragón, que poucos meses antes chamara malvado a Tamerlán, pois firmou unha carta felicitándolle a victoria sobre os otomanos. Cambia chaquetas e pouco, Tamén me gusta un relato histórico do escritor inglés Thomas Walsingham, do mesmo momento en que asegura que Tamerlán, o reconquistar Xerusalén, se converteu ao cristianismo xunto a 60.000 soldados mongoles. Todos ese día, todos. E todos como, bueno, aquí está, vale, ala, agora cristianos. Jo, vaya festa tiveron que montar, vaya bautizo. Imagina ese bautizo con mangueira, sabes? Mira, dadevos por bautizados, eu pasar a auga e cada un que saiba como se chama. Cada un ca súa botellinha de agua que tire por riba. Home, que se non pasamos o día inteiro aquí mollándonos, tío. Imagina que antigo que fregar despois. Os que perderon a batalla, basicamente. En fin, Enrique III de Castela tamén quería entaboar boas relacións con Tamerlán, este home que parecía capaz de derrotar os musulmáns dunha vez por todo, e mandou, de feito, 2 embaixadas a Tamerlán. A primeira foi unha embaixada de Paio Gómez de Sotomayor, que era galego, e Hernán Sánchez de Palazuelos, que foron entrevistarse con Tamerlán en Ankara e volveron á Península Ibérica primeiro cun embaixador de Tamerlán, ou seja, a súa embaixada estaba ben recibida, o embaixador Mohamed Al-Qasi, e 2 doncellas cristiás que casaron con eles. Mandounos para que casasen xa directamente. Sí. Doncellas doncellas cristiás capturadas nos saqueos de Tamerlán, non sei se casadas a forza, pero vamos, casaron cos embaixadores de Castela. Ostras, que turbio. Para intentar fortalecer as relacións entre estes estados, Enrique III enviou unha embaixada xa máis ambiciosa, digamos, que consistiu máis ou menos en 20 persoas. O máis famoso, Rui González de Clavijo, que era o camareiro real, un home maduro xa, un membro moi destacado da corte, o Frei Alonso Páez de Santa María, pois sería necesario ter un predicador como el, ducho en temas religiosos para tratar cos doctores da religión maometana. E tamén
un home de armas, Gómez de Salazar, que tiña o título de guarda del rei. E hai un detalle que me gusta aquí, nun artigo de Francisco López Estrada, que parece como que case desprecia un pouco a Gómez de Salazar, porque despois de falar de como Rui González de Clavijo era un home xa bastante maior e tal, e como Alonso Páez de Santa María era un predicador, un home moi intelectual, non era así de un home de acción nin nada. Dice que Gómez de Salazar era un guarda del rey, pero no pudo resistirse a la dureza del viaje y murió durante el mismo. Joder, puteando por morrer durante o viaxe. Joder, pobre señor, tío. Viaxar era moi duro nesa época. Pois Tamén morrer é moi efectivamente, difícil. e este case a clave de toda esta historia. Estes tres viaxaron con 14 persoas máis, escribáns, persoas que custodiaban os regalos, os obsequios que Enrique III quería facerlle a Tamerlán. E a razón pola que nos trascende esta historia é que Rui González de Clavijo escribiu un relato da viaxe, que ao final resultou ser primeiro un dos mellores relatos de viaxe da Idade Media como fonte. Que guapo. E ademais unha fonte moi importante para coñecermos como era a corte de Tamerlán durante este tempo. A intención original era iren até Ankara como fixera Gómez de Sotomayor e Sánchez de Palazuelos, pero Tamerlán xa marchara até a súa capital en Samarcanda, na actual Uzbequistán. Entón, en lugar de ir até Ankara, tiveron que ir moito máis longe, máis do doble da distancia en liña recta, e pensa tamén que para chegar até Ankara a inmensa maioría da viaxe tamén foi por mar, pero para chegar até Samarcanda dende o Mar Negro é todo por terra. E viaxe dura, territorio moi montañoso. Efectivamente, levoulles 3 anos ida e volta. Joder, mimo. E unha das cousas interesantes do relato da viaxe de González de Clavijo son todas as dificultades que había para o viaxeiro naquela época. Por exemplo, o tema da comunicación. Estiveron bastante tempo en Rodas esperando noticias de onde podía estar Tamerlán. Non sabían exactamente onde tiñan que ir. Sabían que xa non estaba en Ankara, pero non sabían a onde iba. Claro, é que iban cara ao leste un pouco a cegas. Entón, se iban cara ao leste porque intuían que tiña que ser por alá, pero... Nin sequera está claro se tiñan un mapa ou se iban en cada sitio onde iban tiñan que fiarse dos coñecementos dos mariñeiros ou a xente local. Que guapo. En Constantinopla recibe o emperador bizantino, pero logo teñen que estar aí bastante tempo porque non consiguen fretar un barco. E cando por fin consiguen fretar un barco até Trebisonda, no outro lado do Mar Negro, pois naufragan e teñen que volver. E pasan un montón de tempo en Constantinopla intentando outra vez seguir viaxe. Cando chegan a Armenia xa dice que empezan a ter problemas serios para facerse entender coa xente, non saben como avanzar e ademais temos que lembrar que viaxen cunha serie de baúles cheos de tesouros que teñen que guardar contra os bandidos que pode haber. E non é até que se adentren bastante no que actualmente é Irán que entran realmente no núcleo do Imperio de Tamerlán e hai certo nivel de seguridade. Xa, ademais son unha compañía grande, 15 persoas non pasan desapercibidas. As cousas cambian cando chegan á cidade de Soltaia na Persia, porque aí por fin atopan o fillo de Tamerlán, que es pode decir con máis seguridade a onde teñen que ir. Aínda está moi lonxe de Samarcanda, pero pode axudarlles. E curiosamente aí tamén coñecen a un señor católico
que os recibe moi ben, porque evidentemente aí, cerca do que actualmente é Teherán, pois moitos católicos non hai. Así que veña un día un grupo de 15, pois genial. Xa fixo a tarde, joder. E é cerca de Teherán onde Gómez de Salazar morre, porque é débil, é patético, morre por un golpe de calor. Pero xa levaba moita viaxe, entón non morreu ao principio tampouco. No. Joder, tío. Van libera moito. Pobre tío, joder, a mí dame pena. Ainda máis triste, tanto andar e morrer en la orilla. Bueno, na orilla, quedaballes un cacho aínda. Si, aí están aínda cerca de Teherán. Claro. Pero bueno, chegan ao final a Samarcanda e a verdade é que Tamerlán os recibe moi ben. E hai descripcións das festas que hai, e todo o mundo está moi contento, coa excepción de Gómez de Salazar, porque morreu. Claro, aínda non houbera inundacións de barro, a xente estaba contentísima. E tamén temos unhas descripcións de Samarcanda que estaba no seu apoxeo como unha das cidades máis espléndidas do mundo. Describe todas as mercancías que chegaban de Rusia, da China, da India, Tartaria tamén, a pesar de estar en Tartaria. Pero, lamentablemente, González de Clavijo e os seus amigos, bueno, supoño que eran amigos, o mellor levábanse moi mal, non sei. Bueno. O mellor mataron a Gómez de Salazar. O plot twist que se nos acaba de correr. Pero, lamentablemente, volveron a Castela sen nin siquiera unha carta firmada de Tamerlán. Porque realmente Tamerlán estaba nos seus últimos anos, xa era un home maior, enfermouse durante a estadía dos españois. Xa non podía atendelos, e ademais a súa prioridade militar era organizar unha expedición contra a China. O tema dos otomanos e todo eso xa non lle interesaba moito. Así que os embaixadores volveron a Península Ibérica coas mans vacías, porque eles reciberon tamén unha serie de regalos e obsequios de Tamerlán que levarlle a Enrique III. Que pasa? Como Tamerlán morreu durante a súa estadía, houbo inmediatamente un conflicto civil para decidir a sucesión. E os españois estaban en camiño cando os soldados dunha das faccións decidiron quitarlles todos os regalos que recibiron de Tamerlán. Joder, a ver, empezas a sospeitosa a historia, Xusto cando marchábamos quitaron os regalos e por eso non traemos nada, Sempre cedes novo? Como último apuntamento, lembramos que Gómez de Salazar, se non foi asasinado, pois morreu por un golpe de calor. Pois durante o viaxe de regreso, Rui González de Clavijo queixase todo o rato do frío. A ver, hai que valorar a posibilidade de que estiveran todo o tempo en Mallorca esperando a canto era o tempo razonable de ir e volver, Porque non trouxeron ninguna sola proba de que estiveran alá. O golpe de calor era o nombre dunha marra así moi grande que aquí deron na cabeza. Chegaron a Castela. Que tal en Samarcanda? Genial, sí, unhas festas, hai elefantes, hai xirafas, hai de todo aí. Traendo estes imáns que pon Coruña é unha... Samarcanda é unha aí Venecia, sabes? Unha camiseta de Steven en Samarcanda e acordeime de ti. É o único que trouxeron. Exacto. E a metade da camiseta é con barro. Está inundada a camiseta. Só da metade para baixo. Pero bueno, sí, quería contarvos un pouco esta historia porque vemos como hai centenares de anos a diplomacia non era o que hoxe en día é unha idea moi distinta do que podemos imaginar agora. Os perigos da viaxe, a incerteza se ao cabo dun ano e medio de viaxe se vas lograr algo, neste caso non lograron nada. E como creo que no próximo programa en que participe descubriremos, a diplomacia
no pasado podía ser perigoso, frustrante en moitas maneiras distintas, digamos. Como é o caso da diplomacia hispano-inglesa, que ao final non houbo tempo para contar. Pois moi ben, con ese final que non é final, é promesa dun novo comezo, xente. Últimamente, Philip, estáste acostumando moito a facer seccións dobles para deixarnos cliffhangers por aí soltos, eh? Controlo moi mal o tempo. É outra maneira de explicalo, vai. Mas ben, despois desta viaxe a Samarcanda de ida e volta, a Mallorca. Ou a Mallorca tamén. Pasamos xa á seguinte sección do Tigre de hoxe. Decidín darlle a segunda praza do hoxe ao Rubén grazas á súa historia de romper os pés, que penso que tanta dor polo menos ten que permitir un segundo posto. Así que, Rubén, de que nos vas a falar hoxe? Eu primeiro, aos talasófobos, quero facervos unha pregunta, que é que 3 cousas son necesarias para salvarse no mar? Cousas materiais, non? Saber nadar non conta, entendo. Un deshumidificador. É un humidificador. Xeras alrededor de ti o ciclo da auga e salvaste, non? Fas a nube Genki ou algo desto. Vale, eu diría saber nadar, un chaleco salvavidas e unha bengala. Vale. Algo para chamar atención, básicamente pode ser sonido, luz, algo para flotar que non dependa de ti. Se podes saber nadar, diría eu. Básicamente, Violeta acaba de repetir a miña resposta. Pero ampliando para incluir máis posibilidades como correctas, claro. A resposta científica. Exacto, Vale. sempre. Esta resposta é moi curiosa porque ambos contestades que é necesario alguma forma de facerse ver por un equipo de salvamento, entendemos. Sí. Hai un mariñeiro de Cormo que lle preguntaron isto fai moitos anos, a súa resposta foi mar calmo, terra cerca e saber nadar ben. Tamén é certo. Esta resposta tan cínica ven de que o tema do solamente marítimo é relativamente recente. E hoxe imos falar de 2 naufraxios que aconteceron case na mesma pedra e veremos como os medios propicios cambiaron para moito mellor a vida do mar. Falamos da Pedra do Boi e a Blanca Quiroga. We are 2 mariners, a ship's sole survivors in this belly of a whale. Its ribs are ceiling beams, its guts are carpeting. I guess we have some time to kill. Veño con outra pregunta. Algún de vos sabe onde está a Pedra do Boi? Vou-me arriscar a decir que está cerca de Laxe. Vale. Nin idea. Vale, é unha pregunta trampa porque debe haber como 40 pedras do Boi pola Costa da Morte. Pola Costa da Morte e pola Costa Galega en xeral. O Serpent, por exemplo, en Camariñas, afundiu na Pedra do Boi. E en Laxe tamén hai unha Pedra do Boi na que tamén afundiu un barco. Pero a que vamos hoxe é a que está diante da Torre de Hércules. É moi fácil atopala porque na Torre de Hércules pois hai unha brúxula enorme que sirve moi ben para orientarse. Non sei se apuxeron pa iso, pero polo que sexa sirve, a verdad. Se vos poñedes no centro da Rosa dos Ventos e mirades cara ao nordeste, ese illote que ves a poucos metros da costa é a Pedra do Boi. E este vai ser o noso escenario. Vimos que a primeira historia. Era o 4 de outubro de 1970 e a ría da Coruña estaba cerrada de borraxeira. Ás 5 da mañá, pola isla, unha vaca de arrastre viña buscando a enfilación do porto. A pouca visibilidade e unha vaga de mar das que rompían a balaustrada do paseo marítimo levou a isla a dar contra a Pedra do Boi e a bordo iban 15 tripulantes. 15? Ostras, vale. E volvemos ao de antes. Terra cerca, mar calmo e saber nadar ben. Cando se cumplen as 3, vai todo ben e salvaste.
Cando non se cumpre ningunha delas, a morte chega moito antes que a agonía. Che. Pero, cando só se dan 2 de 3, aí non o problema. En este caso fallou o mar. Ás 6 da mañá, os habitantes dun poboado chabolista situado ao pé dos cantís da torre despertaron cos berros de agonía de 15 persoas que loitaban por non afogar. Tentaban chegar á terra, mas a resaca do mar botábaos fora ou estampábaos contra os cons. Desde terra botábanse cabos que non chegaban e algúns dos máis novos do poboado estaba disposto incluso a botarse ao mar, mas non había nada que facer. Durante varias horas a xente do poboado tivo que escuitar como os berros de 14 homes se ian apagando sen poder facer nada. Só salvou un que se agarrou un madeiro e deixouse levar mar adentro, onde pudo ser recollido. Ostras. É que, como dicíamos, o sistema de salvamento na altura era moi precario. O sistema consistía en que os bombeiros daban aviso aos buques máis próximos para que se achegasen ao accidente os que podían. E non hai tanto tempo, dixeches 1970, non? Correcto. Joder, no medio da Coruña, o sea, ao lado da Coruña, en realidade, vai. Mima. E de feito, cando se dou aviso, o barco máis próximo que chegou á zona era un pesqueiro do porto de Malpica. Joder. Que de Malpica a Coruña por mar non é nada, pero, bueno... Bueno, non hai nada, pero hai algo, Hai que chegar. Claro, carallo. O único que existía, aparte deste sistema, era unha sociedade española de salvamento de náufragos. As súas capacidades, pois, entendedes que eran moi limitadas. Basicamente iban en lanchas de remo. E o accidente este de la isla creou unha inquietude social na Coruña. O Club de Leones, que, bueno, unha sociedade así filántropa, ali na Rondenelle ten unha rotonda dedicada aos donantes de sangre. Pois esta sociedade consigue que a Sociedade Española de Salvamento sexa absorbida pola Cruz Vermella. E mediante colectas e eventos de recaudación de fondos, un ano despois do accidente da isla, o Porto da Coruña pasa de ser un punto negro nas cartas de navegación a ser unha luz de esperanza. Pois nace a primeira base de Cruz Vermella do Mar, que é a que hoxe ainda sigue no dique. E complétana coa chegada dunha lancha de última xeración na altura para o salvamento. Esta lancha é a Branca Quiroga. Que, por certo, na base de Cruz Vermella e de prácticas que a Blanca Quiroga é onde se coñecen Carlos Bremón e Camarero, dous dos pioneiros do surf galego dos que xa falamos aquí. É verdade. Noutro episodio. Traballando na lancha, traballando en Cruz Vermella. Sí, eran voluntarios da lancha. Bueno, sí, voluntarios. Que guai. E aí foi onde se coñeceron. O cambio no solamente podes entender que é enorme. Das lanchas de remos pasamos a Branca Quiroga, que xa é unha lancha a motor, con bastante autonomía e bastante velocidade, e ademais é autoaderizante. Isto quere dicir que é antivuelco. Se a lancha polo mar volca, pola configuración e distribución do peso volve a poñerse en pé ela sola, que este é hoxe en día fundamental. En serio? Sí. Ostras, Que movida. Hoxe en día as lanchas de salvamento, as tipo salvamar, como as que se pode ver no Porto de Oza, son así, son autoaderizantes. Eso non é moi difícil que afunda. Vale. Xa. Que guai. E saltamos no tempo. Unha pregunta, xa que... Sabes por que se chama Blanca Quiroga? Unha homenaxe a alguén ou algo así? Branca Quiroga é a filla de Emilia Pardo Bazán. En serio? Na altura era presidenta de Cruz Vermella ou era membro do honor, non me acordo o título, pero é por eso, é pola filla de Emilia Pardo Bazán e Jaime Quiroga. Vale, que era presidenta da Cruz Vermella, que guai. Sí. Interesante. Saltamos no tempo, e son as 5 da mañá outra vez, pero estamos no día 3 de decembro de 1992. O petroleiro Marexeo, abrigado na ría de Ares, recibe luz verde para comezar a manobra de entrada ao Porto da Coruña. A manobra é a seguinte: desde Ares, en filas cara ao monte de San Pedro, ata pasar uns baixos que hai no medio da baía. Bordeas estes baixos e entón ou ben entras pola canle do leste, que é a que queda para a banda de Oleiros, ou ben pola do oeste, que é a da banda de terra da Torre de Hércules.
As canles, máis ou menos, son corredores mariños que se establecen en función do relevo para garantizar a seguridade dos barcos, non? Por exemplo, para esquivar un rochedo ou para entrar por onde máis abrigo faga a costa. Vale? Os barcos do tamaño do mar Exeo normalmente entrarían pola banda de Oleiros, mas estaba cerrado ao paso debido ao recente accidente do Urquiola, que xusto polo accidente do Urquiola descubriuse que aí había unhas agullas de pedra que poñían en perigo os barcos. Así que o mar Egeo tuvo que enfilar a canle da Torre, que é a que ven pegada a Coruña. O práctico sube a bordo, a proa vai cara ao faro de Mera, que é a enfilación, e dáse avante. Mas de repente, dando a volta aos baixos, desatouse unha treboada repentina e o barco perdeu toda a visibilidade. E ademais a forte chuvia facía que o radar funcionase mal. Non tiñan forma de saber a que distancia estaban da costa real. Cando pasa a treboada, o petroleiro de chorrocentas toneladas Dato técnico. estaba clavado en unhas pedras das que, como sabemos, xa non sairía. A situación era estable, pero o mar traballa igual que o debo, e o casco aos poucos ia cedendo e empezaba a sair o petróleo. Ante a imposibilidade de sacar o barco do sitio e tras insistirlle ao capitán, que se negaba a abandonalo, decídese a evacuar. Chegan os helicópteros pola mañá e comezan a izar as persoas. O rescate, en principio, era fácil. O barco ofrece unha boa plataforma, pero o verquío de petróleo, que é petróleo de Bren, moi inflamable, pode arder ou estoupar en calquera momento. E, efectivamente, ás 10 da mañá, o mar Egeo, con aínda 7 persoas a bordo, estoupa. Dicir que estoupa é unha licencia. Se estoupase, posiblemente esta historia sería outra e nin a Torre, nin o barrio de Urbideiras, nin Monte Alto estarían ali hoxe. Xa. O que verdadeiramente aconteceu foi que deflagrou. Ardeu súbitamente e iniciouse un incendio considerable. Ainda así, a onda expansiva desta deflagración case tira abaixo os helicópteros que estaban rescatando, sí. De feito, un dos rescatadores nese momento estaba sendo izado ao helicóptero e tivo que cortar o cabo, pois o lastre que o rescatador, mas a persoa que rescataba, supoñía para o helicóptero podía tirala abaixo en riba do petroleiro en llamas. Ostras, chaval. Entón, tuveron que cortar o cabo. Entón, xa unha situación que un petroleiro en llamas hai 7 persoas e 2 rescatadores que están aí e os helicópteros non poden evacualos. Que é o que fan os rescatadores? Todos ao mar. Tiráronse ao mar? Os rescatadores e a tripulación que quedaba do mar Egeo tiráronse todos ao mar. Pero estaba cheo de petróleo. Aí está a cousa. E aí está o perigo. Temos terra cerca, sabemos nadar ben os rescatadores, pero o mar non está en calma e además está cheo de petróleo e ardendo. 9 vidas en xogo ao pé da Torre de Hércules e ninguén pode actuar desde terra, nin os helicópteros poden actuar, porque non ven co fume, nin poden achegarse. Xa. Si, as fotos estas da fumareda xigantescas son impresionantes. E hai vídeos do momento da deflagración a ves que o helicóptero sufre problemas. Hostia. E no medio dese caos, alguén di: imos morrer todos, chavales, pero hai que botarlle collóns. E dá avante aos motores. E no medio da negrura, do fume e do chapapote, a Blanca Quiroga ábrese paso e consegue rescatar os mariñeiros e os rescatadores. Porque a Blanca Quiroga sí estaba capacitada para entrar nesas condicións. E a actuación da lancha e outras condicións favorables conseguiron que o naufraxio do mar Egeo se saldase cun total de 0 mortos. Buah. Sacaron a todos os que se tiraron ao mar. A todos. Buah, non é perigosísimo meter unha barca unha lancha con motor nunha cousa chea de petróleo? Claro, é perigoso. Que prenda por algo, eso dicían, íbamos morrer todos, pero non, xa, entendo, claro. Joder. Afortunadamente salió ben, además, pois os rescatadores conseguiren ir levando os tripulantes fora da zona de petróleo. E aí foi onde pudo entrar ben a Blanca Quiroga.
Pero aquí vemos, non? Como cambian as cousas. Xa. Unha vez que hai xente voluntaria, como no caso do La Isla, pero neste caso a xente tamén tiña os medios adecuados. A Blanca Quiroga hoxe en día xa está retirada. Se credes na mística dos obxectos, Claro que queremos, durísimo. podedes ir ata o Parque de Bens e ver alá a lancha, a Blanca Quiroga, que está ali posta mirando ao mar, e podedes acariñar as súas amuras a ver se ainda están quentes do petróleo do mar Exeo. Rodeada de cans en bens, pero moi ben tratada, Eu normalmente paso a saudala sempre que paso de paseo. E tamén podedes darnos conta do tamaño, que Sí, é sorprendentemente pequena. Xa, pero claro, como dis que non pode... Claro, entendo que necesitas ter unhas dimensións pequenas para que non volque, claro. Sí, sí. Que guapo. Bueno, hoxe en día a principal lancha de salvamento que temos na Coruña é a Salvamar Betelgeuse. Si buscades fotos da Salvamar Betelgeuse e da Blanca Quiroga, vedes o que se avanzou, non? Además é bonito porque a Betelgeuse recibe o nome dunha estrela que está na constelación de Orión, que xa sabedes identificar, por suposto. Claro, home. Escoitamos os tigres todos, xa domino todas as estrelas. É que cando gravamos ese capítulo emborracheime co viño que compartimos e que non me enterei de nada, verdad? Estaba e vomitei despois. Pasei non moi ben, pero non aprendín nada, basicamente, non? Fui mala idea traer o viño, verdad? Pero bueno. O resumo é que se dis o nome 3 veces aparece. Sí. É o que pasa con todos os Betelgeuse. Dis 3 nomes e agardas noutra constelación, tes unha viaxe astral. Betelgeuse. Sí. Xa para rematar, empezamos cunha resposta moi cínica, que era do mariñeiro de Corme sobre as 3 condicións para salvarse. Pois resulta que as actuais lanchas de salvamento, non só a Betelgeuse, teñen case todas nome de estrela. Por exemplo, a que está no porto de Camariñas é a Altair, que é a estrela maior da constelación da Águia. E por aí tamén están Polaris, tamén está Castor e Pollux, e son todas nomes de estrela. E parece un xiro moi cínico, xa que a Virxe do Carme, a patrona dos mariñeiros e que os protexe, ten por apelativo Estrella de los Mares. E que as lanchas de salvamento teñan o nome de estrelas, pois ven a dicir que para salvarse, como dicíades vos, a vosa resposta do que precisas é mar en calma, saber nadar e que aparece unha lancha como aparecía a Blanca Quiroga. É un ataque laico, un pouco ataque laico a Virxe do Carme. Te un pouco vives de adolescente con la ciencia, sabes? Sí, un poquito, que conste. Estaba pensando, sacou o libro Marta Otero sobre o accidente do Exeo, non? Hai que facer a recomendación, Por Rubén, suposto, recomendo durísimamente ler o libro Mar Egeo, el día que ardió al mar, de Marta Otero, que además teño dedicado pola autora. Fardando aquí. E aparte me dedicatoria moi chula porque ponme disfruta la catástrofe. Uf, que crack. E en sí a historia do Mar Egeo, eso, vale a pena ler o libro porque é que a veces non somos conscientes que era un petroleiro na porta da Coruña. Xa. Eso... Unha cosa perigosísima, pero de ir levar adiante toda a cidade. Eso é unha bomba de... Sí. Por casualidades, por pura casualidade salvouse a Coruña. Entón, eu eso, recomendo ler o libro, pero sobre todo recomendo ir ás presentacións porque sempre vale a pena escutar a Marta Otero e últimamente pois anda a xira por aí. Así que xa sabedes. Sad when that great ship went down. That cold ocean cold will now be your home. Sad when that great ship went down. Pois moi ben, despois desta viaxe desde as barcas, bueno, dende non haber ningunha barca ata ter estrelas dos mares que te sacan do inferno dos petroleiros,
Pasamos xa a última sección do oráculo de hoxe, do tigre de hoxe. Deixeme a min para o final, coa miña historia de un pouco de Mr. Bean, que, bueno, supoño que merecido para o final. Gracias por tu derrota un pouco, non? Hoxe eu vou vos falar dun tema que sempre me interesou moito, sempre me interesan as historias de rodaxes cinematográficos que saen moi mal. Non por gusto morboso, ou non só por gusto morboso, senón porque como que teñen un algo moi particular que só acontece no cine, non? Porque é esta arte que é moi colaborativa, onde hai moitas persoas traballando nalgo, pero tamén é artístico, entón só hai alguén que é a única persoa que ten a película na súa cabeza, e entón eso a veces, cando as circunstancias non traballan a favor, acaban sendo historias de verdaderas catástrofes. Pasa un pouco tamén nos videoxogos, como arte tamén moderno, que tamén é moi colaborativo, pero claro, como o cine acontece na realidade, gravas en lugares reais, pois há lugar tamén para que os afados da realidade golpeen tamén a esa pequena rodaxe. De historias de rodaxes que saen moi mal hai moitas, supoño que xa coñecedes algunhas, son moi famosas a de Tiburón, que foi moi difícil gravar no medio do mar, ou a de Apocalypse Now, que de feito hai como un documental feito pola propia filla de Coppola de como foi de Cristo gravar aquela película. Mais hoxe quero contarvos a que eu creo que é a máis delirante de todas as historias de rodaxes que saen desastrosamente, que é a historia da rodaxe da Illa do Doutor Muro. E só vos a Illa do Doutor Muro? Sabedes de que vai? Este doutor que transformaba persoas en animais. Sí. Sabedes que é unha novela de H.G. Wells, ou sona vos... Bueno, simplemente coñecedes un pouco a trama, non? Sí, do especial do Simpson. Eu a verdade é que non. Eu nin do especial do Simpson, nin da novela, nin nada. Vale, pois máis ou menos é o que contou Rubén. É unha novela de H.G. Wells do século XIX, que basicamente é unha historia así como moi prometeica, parecido a Frankenstein, pero no sentido de que vais un pouco sobre o rollo de a ciencia, onde están os límites da ciencia, cal é a natureza do ser humano, pero que vai sobre eso, sobre un doutor que ten unha illa onde está facendo experimentos e intenta mesturar persoas con animais, non? Esta idea en realidad converteuse en un tropo que é moi utilizado, por exemplo, en cómics e cosas así. Hai un meme moi mítico de Spider-Man nun episodio onde homenaxean tamén a Doutor Muro. Non hai, perdón, na Odisea non hai tamén unha feiticeira que convirte os argonautas en porcos. Circe convirteos en porcos, pero son porcos normais, son porcos. Vale. Pero Homero inspirouse en Wells ou ao revés? Eu creo que se inspiraron todos en Spy Kids 3D, porque tamén había un tío que mezclaba animales e facía monoarañas e cousas así. Eu só vin a primeira película de Spy Kids. Creo que a partir de aí xa a serie perdeu a súa alma. As outras dúas son moi divertidas, O sea, son un desastre, son as pelis moi malas, pero son moi divertidas, Bueno, hai gustos para cada quen. Que faltan, Philip, que faltan. É mentira, realmente só vin a primeira. Recomendarías as outras, entón? No, a primeira é claramente a mellor, pero as outras, non sei, se che fai gracia un pouco ese rollo de humor involuntario de Spy Kids, valen a pena, diría eu. Vale, anotado. Bueno, volvendo a Doutor Muro, durante o século XX hubo varias adaptacións de Doutor Muro, mais a que nos ocupa hoxe é a de 1995, que foi como un proxecto moi persoal dun director que se chama Richard Stanley. Richard Stanley xa fixera algunhas películas antes, como que collera un pouco de impulso como director, que conseguía como escenarios así místicos, oscuros. Entón, bueno, el sempre de pequeno gustaría moito a novela de Wells e a historia de Muro, e sempre soñara con poder facer unha adaptación cinematográfica, e conseguiu convenceros de New Line Cinema, a productora, para facer a película. O seu gran momento de gloria inicial de Richard Stanley foi que a New Line Cinema convenceu a Marlon Brando, o mítico Marlon Brando, para que fixese do propio Doutor Muro na película. Xa colocar a Marlon Brando na película como tal era como un golpe de efecto, aínda que é certo que Marlon Brando no medio dos 90 pois xa tiña moitos problemas de obesidade mórbida e xa era como
os problemas que tivera durante toda a súa carreira de ser un pouco capullo en set estaban exacerbados xa nesta altura, vaya. Como inciso, dicir que na universidade en Ourense, nun dos paños de homes, hai na parede dun dos cubículos unha serie de debuxos de animais feitos por diferentes alumnos que son mezclas de persoas famosas con animais para facer xogos de palabras cos nomes. E algúns son moi graciosos, pero desafortunadamente o único do que me acordo así de cabeza é Marlon Brando. É un merlo e ten a cara de Marlon Brando moi ben currado, moi ben realizado. Si hai alguén que escoita este podcast que estea por Ourense, por favor acude ao baño que está na biblioteca no Campus Novo. Por favor, saca unha foto dese cubículo para mandalo, porque non me acordo os outros, pero lembro que era moi gracioso. Bueno, xente, xa tedes de ver eso hoxe. Para os nosos ouvintes de Ourense. Volvendo, como me cuesta volver agora, volvendo á película, temos a Richard Stanley, que xa ten a Marlon Brando un pouco fichado. O problema é que o estar Marlon Brando na película, claro, xa tiñan a Marlon Brando dentro, mas ese problema o que traía era que para a productora o proxecto empezaba a ser demasiado grande como para confiarlo a un director un tanto novato como era Richard Stanley, así que sondearon a posibilidade de darlle o proxecto a Polanski, o famoso director, que nesta altura xa tivera certos problemiñas en Estados Unidos polos que xa non podía entrar no país, que, bueno, nos que non vamos a falar hoxe, vamos, en definitiva. O tema é que Stanley enterouse disto, de que estaban quitando un pouco o seu proxecto persoal, e atacou de unha maneira moi extraña. Sabía que o que necesitaba era convencer a Marlon Brando de que fixese con ela a película. E o que fixe foi contactar cun bruxo, amigo del, para que fixese como pois non sei, maxia para que na reunión con Marlon Brando puidese convencelo, non sei, algún tipo de movida ocultista. E efectivamente reunirse con Marlon Brando e contra todo pronóstico convenceuno ata tal nivel de que Marlon Brando dixo a produtora que se non era con Stanley que non facía a película, que tiña que ser con Stanley. E as historias estas de Marlon Brando son... que Marlon Brando en xeral, a súa vida está chea de movidas rarísimas. O sea, que é moi loca, como pedir o que pedira, vale, veña, porque... Xa, conseguiu ademais rapidísimo, como unha especie de aura de superestrella absoluta de todo o mundo ten que facer o que eu diga, rarísima. E a ver, eu non digo que o bruxo non fixese nada, ou si fixese, mas o que sí que pasaron algunhas cousas raras durante a dobraxe que o propio Stanley achaca ao tema da bruxería. A asistente de Stanley durante a rodaxe foi picada por unha araña que lle provocou unha reacción que lle facía que lle desfixese a pel, unha cousa rarísima. O bruxo co que contactara a Stanley durante a rodaxe da película pillou un parásito come carne que tamén o tivo hospitalizado e case adiña. E na casa da mai de Stanley durante a rodaxe da película chegaron a caer ata 3 lóstregos en 3 ocasións distintas durante a rodaxe. Así que, bueno, como recordatorio de que mellor non andar fedellando coas artes escuras, aínda que queiras convencer a Marlon Brando de nada. Bueno, con ou sen bruxo conseguiron meter a Marlon Brando na película e que a fixese Stanley. E xa tendo a superestrella, pois intentaron buscar os outros actores principais para a película. Poder traballar con Marlon Brando era como moi goloso para outras superestrellas e convenceron en primeiro lugar a Bruce Willis e a James Woods para facer como dous viaxeiros que van á illa do Doutor Mundo, non? Como un pouco as dúas personaxes principais. Mais xusto cando xa contactaran con Bruce Willis resultou que ele máis Demi Moore divorciáronse nun proceso bastante proceloso do que xa falamos naquela sección que lle dediquei a Bruce Willis e as súas historias con aldeas no Medio Oeste.
E entón, dende a produtora, decidiron chamar a outra gran superestrela do momento, que era Val Kilmer. Poñedeslle cara a Val Kilmer, era o tipo este que fixo de Batman. Sí, sí. Sí. Sí, non? Google, Val Kilmer. Sí, Val Kilmer moi famoso. Estaba como no, Sí. no culmen da súa fama neste momento, no 95. Xa fixera Batman, fixera como El Santo e tal. E era famosísimo, pero tamén era Vox Populi, que era un subnormal, que traballar con él era dificilísimo e que o tipo era un pedorro. Tan pedorro, tan así, que na máis o contrataron para facer como do personaxe principal da película. Dixo que ele era moi famoso e que non quería traballar tanto, que lle reducisen o 40% das horas de traballo. E entón iso obligou a que o puxeran no papel que iba a facer James Woods e, en consecuencia, tiveron que coller a outro tipo para facer de actor principal, un actor, bueno, que é menor, que se chama Rob Morrow. Xa co casting cerrado, empezou a rodaxe, que iba a ser pois, nunhas selvas que hai no norte de Australia. Un pouco illado do mundo, illado de todo, para poder facer pois esa rodaxe dun lugar como exuberante, non é exótico. Ese é un detalle que non mencionaches antes, porque agora o de que che pica unha araña que che come a carne como vale, normal, claro. Bueno, o bruxo seguía en Estados Unidos, o bruxo pillou o parásito en Estados Unidos, A ver, reflexionemos Bueno, acerca vale, eso do concepto parásito come carne. Quero dicir, non se pode ir máis alá nesta historia que xa, esas dúas palabras xuntas. Bueno, non minusvalores o poder da illa do Dr. Muro, porque aínda estamos Parásito come carne, vale, escoito. Xusto no primeiro día, literalmente no primeiro día de rodaxe, pasou unha noticia que é tráxica de todo punto, é unha cousa moi grave que lle pasou a Marlon Brando, que morreu a súa filla de 25 anos, de feito suicidouse. E pois Marlon Brando, lóxicamente, abandonou o set, marchou para a súa casa, para estar coa súa familia. Mais isto, claro, deixaba a produción nunha posición moi incómoda porque a estrella principal da película e o Dr. Moreau marchara sen que soubesen cando iba a volver ou de feito se iba a volver nalgún momento, cando xa estaban pois, todos localizados en Australia, todos ali xa postos para gravar. O proxecto xa era demasiado grande, entón non podía parar como tal e decidiron pois que iban a continuar grabando pois, as escenas nas que non estaba Marlon Brando e nas que, bueno, en xeral planos B e cousas así, non? O segundo evento, tamén cando levaban como 5 días grabando unha cousa así, aconteceulle a Val Kilmer, que foi que a súa muller anunciou nunha entrevista en directo en televisión que se iba a divorciar del, que xa iniciara os papéis de procedimento de divorcio con Val Kilmer. E Val Kilmer evidentemente intentou escapar da rodaxe, pero os de New Line Cinema non lle deixaron porque xa marchara Marlon Brando e necesitaban o tipo este para vender a película e non podía marchar. E entón, pois Val Kilmer quedou como unha especie de purgatorio rarísimo onde lle obligaban a facer unha película que el non quería facer. Pero tiñan sicarios ou... A ver, que tamén ti pensa que estás como illado do mundo, non podes marchar dali se non te leva a productora a ningún sitio, sabes? Non podes marchar andando. Entendo. Ante esta situación persoal que sen duda é dura para Val Kilmer, un profesional pois normalmente pois deixaría a un lado os seus problemas persoais e intentaría actuar o mellor que sabe. Mais Val Kilmer non é este tipo de persoa e fixe a vida imposible a todo o mundo no set durante a grabación. Chegar tarde, non saberse as liñas, en xeral non saber nada sobre o seu personaxe, ter que andar preguntando ya cousas básicas sobre o seu personaxe a xente. Incluso a xente do set declarou en algunhas entrevistas que nun momento dado tirouse no chao durante unha escena e dixo que non se iba a levantar e tiveron que estar ali unhas horas esperando a que lle apetecese levantarse. Fan absoluta. Parece un partido solteiros contra casados. Sí, unha cousa, o sea, un nivel de profesionalismo top. Estando tan tensa a situación persoal dos actores, os problemas materiais non parecen tan graves, mas tamén o son, porque durante as primeiras semanas de rodaxes varias treboadas tropicais golpearon a zona do norte de Australia, facendo moi difícil conseguir gravar, tanto así que había algúns barcos que traían animais salvaxes para a rodaxe, e coa mar tan brava era moi difícil atracar, e o propio Stanley colaborou na sacada de algúns deses animais e conta tamén nunha entrevista que nunha desas un puma mexoulle encima un puma mentras o intentaba sacar do barco. A ver, creo que é o mellor que che pode facer un puma.
Isto así. Xa, dentro do que che pode facer un puma que te mexe. A situación é, o sea, a película xa empezaba a ter tintes de estar claramente curseada, maldita, tanto así que Rob Morrow, o actor este sustituto que comentaba antes, chegou nun momento a chamar entre vaguas aos produtores da New Line Cinema para que o deixasen marchar de ali, e deulles tanta pena que lle deixaron marchar. E contrataron no seu lugar a outro actor para facer do personaxe principal, que é David Thewil, que quizáis vos sone, era o que facía de Remus Lupin en Harry Potter. O licántropo. Vale, mira. Este actor, sí, claro, de novo atraído por poder traballar con Marlon Brando, pero Marlon Brando non estaba ali neses momentos. Era idiota Marlon Brando, por favor. Sí, pero daba moito caché traballar con el, joder. Sí, que noxa. Ainda con nova incorporación, Marlon Brando seguía sen aparecer, Val Kilmer seguía sendo un subnormal, e a tensión chegou ata tal punto que Val Kilmer dixo esos da produtora que todo era culpa de Richard Stanley, que o director non sabía dirixir, que toda a película estaba sendo un cacao, e os da New Line Cinema acabaron despedindo a Richard Stanley vía fax. Ante a noticia de que definitivamente era despedido do seu proxecto persoal, que por lo que tanto loitara ata o punto de contactar cun bruxo, de novo, un profesional normalmente asumiría a noticia, intentaría quedar ben coa produtora para futuros proxectos, mais Stanley non é este tipo de persoa. Nunha routada rompeu todas as notas de producción, rompeu todos os guións, e en xeral destrozou todo o que podía servirlle a un futuro novo director, e mentras o estaba facendo tivo un mental breakdown, non sei como chamarlle de outra maneira. Un parraque. Sí, un parraque, berrando, marchou correndo e desapareceu na xungla. Marchou correndo para a xungla e desapareceu. Desapareceu, pero non desapareceu de todo. O sea, efectivamente, a partir deste momento, Richard Stanley non traballou máis na película de maneira oficial. Mais se ve desa película, hai algúns momentos onde un dos extras que está por detrás da película é Richard Stanley disfrazado con moita maquillaxe encima. Ai, por favor, non. Maquillábase, disfrazábase, colábase no set e aparece en diversas escenas durante a película, como que deslocaba cousas de sitio, puteaba en xeral a xente, sabes? Como que era un fantasma da selva que puteaba a todo o mundo. De feito, como nos últimos días xa de rodaxe, chegou a colarse nunha festa tamén disfrazado só para insultar en voz alta a Val Kilmer e poñelo a parir diante de todo o mundo disfrazado tamén como de cousa rara o pombero, sí, basicamente o pombero. Vale, dentro de todas as fuxidas da película, o personaxe principal feminino, que é a filla do Dr. Moreau, era interpretado por unha actriz que se chamaba Fairuza Balks, e tamén comprendeu que a película estaba indo por malos derroteros e intentou marchar da rodaxe, ata o punto que conseguiu convencer a un dos conductores da produtora que tiña unha limusina para que a levase até Sydney. Vale, tens que entender que Sydney está como a 4.000 kilómetros de onde estaban grabando a película e marcharon os dous en limusina. Pero a produtora carisma ten Val Kilmer. Temos dúas persoas que convenceron a xente para leválos dali. O propio director despedido pode marchar se quere e non marcha, e Val Kilmer ali quere marchar e non lle deixan. A ver, a tipa esta convenceu a unha soa persoa para que a levase limusina, e de feito a produtora parouna no aeroporto de Sydney e obligouna a volver. Obligaron a volver e tivo que seguir actuando na película. Sabes o que era bonito? Facer a película sobre Val Kilmer en plan drama existencial, como todo o mundo pode marchar menos el. Ata o Dr. Moreau, sabes, en plan unha especie de esperando por Godot, pero é o Dr. Moreau que nunca aparece na illa, sabes? Claro. Esperando a Marlon. Sí, a ver, neste momento a illa do Dr. Moreau é máis ben o gulag do Dr. Moreau, vale? Unha cousa así. Vale, a produtora consigue convencer a un novo director que é John Frankenheimer, que é un director como moi clásico de Hollywood, que fixera moitas películas moi famosas nos anos 60 e 70,
que era famoso por ser un pouco bella escola no sentido de ser tamén un capullo que era capaz de convencer aos actores máis capullos para que actuasen, non? Chegou ao set e considerou que todo o traballo que fixera antes Stanley era inutilizable, entón reescribiron en gran medida case toda a película. Xa co novo director ali colocado, parecía que as cosas parecían volver a ter un pouco de sentido, aparece de novo Marlon Brando, que volveu. Solo por facer problemas. Home, en algún momento tiña que volver para que pudiesen facer a película, e efectivamente acabou volvendo. Mais, para sorpresa de ninguén, Marlon Brando... Molaba que chegara e dixera coño, Val Kilmer, ti por aquí. Sí, basicamente foi iso que pasou, porque para sorpresa de ninguén, Val Kilmer e Marlon Brando, polo que sexa, non se levan ben. E non traballan moi ben xuntos. Non sei, é sorprendente que poñera dúas persoas cun ego do tamaño de Cuba e non funciona, non sacas boas películas diso. Basicamente, saboteaban toda a película nesa loita de egos. Contan, por exemplo, tamén os traballadores do set que como que consideraban rebaixarse, sair antes que outro da súa caravana onde os maquillaban, e entón, pois nada, tiñan que pasar horas e horas esperando a ver quen era o primeiro que cedía en sair da caravana. Madre mía. É o antigo director indo joder, pois ainda non saliu, O Frankenheimer pois, chegou con este percal e evidentemente tiña que traballar con estes actores, pero tamén contan que o último día de rodaxe, en plan, na última escena na que participaba Val Kilmer, en canto acabou a escena, chamou os de seguridade e obrigou a que sacasen a Val Kilmer por a porta do set, en plan, non te quero ver nunca máis de diante. Pero bueno, Marlon Brando, xa con Marlon Brando podemos facer tamén unha pequena mención ás non sei, extrañezas de Marlon Brando traballando, porque se Val Kilmer era un capullo, Marlon Brando directamente sudaba a película durísimo. Non se aprendía as liñas, directamente decidiu que non se iba a aprender o guión, entón o que tiveron que facer foi poñerlle como un auricular na orella onde iban dicindo as liñas do personaxe, onde iban dicindo o que tiña que dicir. E se ve desa película, de feito, hai varios planos onde non foron capaces de agochala e ves que ten un auricular o doutor Muró por algunha razón. Ostras, no... Tamén de Marlon Brando no Padriño, a raíz en relación con isto, tampouco se aprendía as liñas, entón o que facían era poñerlle chuletas na frente dos actores que interactuaban con él, nas mesas. Na fronte, tío. Ai, por favor, en plan, como o xogo deste de adiviña que personaxes son, bravo. Sí. Que tengo en el coco. Nunha escena con pouca luz, o tipo entornando os ollos para intentar ler o que pouco papel, sabes? Por favor, que contra. Bueno, de todas maneiras, é mellor solución que o que fixeron aquí, porque o problema do auricular foi que, chegado certo momento da rodaxe, empezou a haber interferencias no altavoz cunha emisora cercana da policía. E o Marlon Brando sudáballe tantísimo a película que decía o que decían na emisora de radio como se foran liñas do diálogo e tiñan que parar porque evidentemente eso non era o que dicía o personaje. Un nivel de folga laboral extremo, vaya. Mas isto son ao lado de sudarlle a pirola da película. Mas por outro lado, como é un actor famoso, lenda viva de Hollywood, tamén sentíase totalmente libre para facer recomendacións e propostas ao director. Entre elas, gustame especialmente unha na que exixiu poder levar un sombreiro moi alto porque con o sombreiro podía meter un cubo de xeo na cabeza porque facía moito calor na xungla. E entón hai varias escenas da película onde o Dr. Moreau leva un gorro moi raro porque dentro está pois aí ten xeo posto, porque tamén, polo visto, hai varios momentos onde o Dr. Moreau queixase do calor durante a película e iso non estaba no guión, é el literalmente queixándose do calor que fai. E a outra gran petición que afectou en gran medida a película foi que un dos extras da película, un destes actores que facían de híbridos humano-animal, que eran como un pouco os proxectos de Moreau, era o que naquela altura era a persoa máis baixa do mundo, un actor que se chamaba Nelson de la Rosa, que tiña pues, un problema físico que era como moi pequeniño. E a Marlon Brando fascinoulle
Nelson de la Rosa obsesionouse con el e reclamou que saíse moitísimo máis na película do que estaba previsto. E que tiñan que sair moitas veces eles dous e tiñan que ir con disfraces a xogo. O sea, el é máis Nelson o rapo, a persoa está moi baixiño. Dios, xusto estaba buscando unha foto sombreiro e acabo de encontrar a foto de Marlon Brando e Nelson de la Rosa na película. É que hai unha escena na que tocan o piano e está Marlon Brando tocando o piano nun piano de cola e Nelson de la Rosa tocando un piano pequeniño encima do piano de Marlon Brando. Non sei, unha cousa extrema. De feito, dis que este momento loco é a inspiración para na peli de Austin Powers de O Doutor Maligno e Minillo, que é onde quitaron a idea. Ostras. En fin, a rodaxe de... Bueno, xa vedes cales son os prolegómenos da rodaxe da Illa do Doutor Muro. Só quero indicarvos que a rodaxe durou 6 meses. Estiveron 6 meses con este percal. Contan que, claro, os actores e xente que tiña que dar a cara non podían marchar, pero a xente do set non estaba tan vinculada e sí que, polo visto, durante os 6 meses houve xente que desapareceu e non volvía, en plan, pois alguén tiña que facer o traballo do iluminador porque o iluminador desapareceu. Até me está dando pena Val Kilmer, Uf, no, polo que din, Val Kilmer foi o peor. Marlon Brando estaba loco, pero Val Kilmer era gilipollas. O sea, era unha cousa extrema. E dicían que para manter a cordura un pouco, a xente do set facían como grandes orxías de alcohol e de drogas polas noites para autoconvencerse de que tiñan que seguir ali e que tiñan que seguir facendo a película. O claro, pues afecta un pouco a calidade do produto final. Bueno, que sempre pasan estas cousas en Fitzcarraldo, que un pouco así tamén... bueno, como un desastre horrendo tamén era ese rollo de noite, pois non lles quedaba outra cousa que, bueno, tajarse. Sí, pero extremo, unha cosa... Claro, tajarse para esquecer a mierda de traballo que estás facendo durante 6 meses no medio da xungla e na outra punta do mundo. Total. Eu teño unha proposta. Imaginemos que estamos no ano 95 e podemos ir aos desertos de Australia para gravar. Ben, película Embaixada Samarcanda. Marlon Brando como o venerable camareiro real Rui González de Clavijo. Val Kilmer como predicador. Ducho predicador. Predicador. Un jovencísimo Will Smith como Gómez de Pelayo, home de armas. Antonio Banderas como rei Enrique III de Castela. E Jackie Chan como Tamerlán. É de la Rosa. Eu voto por Richard Stanley de director, para que en algún momento desapareza no deserto e volva disfrazado de beduíno. Hostia, chaval. Increíble. Ai. En fin, como podedes comprender, a película é unha merda. Se vedes hoxe a peli, non vos la recomendo. Eu vin anacos así, intentei na ver, é moi mala. O único é, cando sabes toda a historia, a peli ten como momentos extrañamente divertidos, non? Intentas buscar cal dos extras é Richard Stanley, cal das escenas foi obligada. Claro, é mala, pero como The Room, ou é mala? No, é mala, pero ten momentos de The Room. O sea, ten como conatos de The Room. Pasa que o conxunto da película hai cachos que se fai un pouco bola, porque, claro, o material original, a novela de Wells é eso, como un pouco filosófica e tal, e a peli por momentos convírtese en moi pedorra, como moi pretenciosa, e eses cachos non funcionan nada ben. Pero se a ves un pouco así rápido, intentando ver anacos, ten momentos absolutamente delirantes que son claramente pues, o producto de xente que estaba facendo un pouco o que podía, sabes? En plan, cos actores odiosos. Contan que David Tewell, que o Remy Lupin que dicía antes, nunca viu a película, non quere vela. Porque di que lle dá un pouco de toque pensar nela. Como despois eu creo que ten un pouco de estrés postraumático coa película. E de feito contan que na estrea da película a metade dos autores non foi a estrea da película, non apareceron por ali.
En fin, todo isto máis ou menos que contei está nun documental que se fixo sobre a rodaxe de Doutor Mono que se chama Lost Soul, que a verdade que está moi ben, contaba máis ou menos isto con declaracións dos actores de hoxe en día que contan un pouco como foi a historia. En particular encántame as intervencións de Richard Stanley. E de feito, Richard Stanley, claro, toda esta historia deixou un pouco como vetado de Hollywood e estivo como 20 anos que non lle deixaban facer películas. Pero no 2019 descubrín que fixo unha película chamada Color of Space baseada nun conto de Lovecraft protagonizado por Nicolas Cage que agora necesito ver, basicamente. Necesito ver esa película. Ou seja, despois de ver como traballaban Val Kilmer e Marlon Brando, dixo, non, necesito unha persoa máis corda, máis sensata, vou traballar con Nicolas Cage. Stanley está no punto de que Nicolas Cage parece unha persoa razoable. Madre mía. Pois moi ben, soa xa o Tigre de Homens e iso significa que chega ao seu fin un novo episodio do Tigre do Futuro. Saímos do oráculo hoxe e eu creo que xa cheos de confianza en que non se nos caerán os ídolos dourados e aguantaremos naufraxios ou tormentas tropicais ou longas viaxes ao leste de Asia. Quero dar as grazas ás miñas cómplices do oráculo de hoxe. Se vos gustou e non vos queredes perder as seguintes entregas do Tigre do Futuro, podedes suscribiros en iVoox, Spotify, Apple Podcast, YouTube ou en xeral seguir o que facemos desde A que cheira papá. Emplazamos vos xa para o seguinte tigre que quen sabe o que agarda ali. Un saúdo e ata a próxima. Tigre, tigre, quen te pode deter? Fai no pedazos e bañate no que quede ver. Nunca pensei ter que arrancarche o corazón. Nunca pensei ter que arrancarcho, pero estou pensando que vai ser mellor. Nunca pensei ter que arrancarche o corazón. Nunca pensei ter que arrancarcho, pero estou pensando que vai ser mellor.